para darvos conta que persoas fan, que homens hai e que mulleres hai. Escoitaba que unha muller era cando pensaba, non, aquí onde va? Eu vou adiante porque eu tenho unha filla. Unha vez que tamén tenho unha filla sin mulleres. Oye, o discurso non vai tanto para mulleres como para homens. Acción preventiva que mantiña encarelados aos únicos integrantes da clave, deixando en liberdade profesional desde onde aos violadores José Ángel Pérez, Ángel Boza, Jesús Escudero, Antonio Manuel Ferrer e Alfonso Jesús Carzuelo, logo de que fosen condeados a 9 anos de prisión por un delito de abuso sexual a unha muller durante os San Fermíns de 2016. O auto impón unha fianza de 6.000 euros, decretando a súa liberdade co argumento de que os acusados teñen a súa residencia a máis de 500 km do lugar onde residen, a que se pode garantir a súa tranquilidade social con medidas menos gravosas que a prolongación da situación da non sei a vos, pero como que as tripas removen, non? Desde a Coordenadora Nacional da Marcha de das Mulleres de Galicia, amosamos a nosa total repulsa contra esta decisión en contra do sistema judicial español que ampara a violadores e desprotexe as mulleres, incrementando o risco para as mulleres de que calquera violencia cometida contra nós quede impune ou mal calificada. A escarcelación dos violadores é coincidente, porén, co proceso judicial ou enjaiolamento de persoas por participar en movilizacións pacíficas, por formar parte dun piquete, por manifestar críticas ao sistema nas súas cancións, por participar en movilizacións contra un franquismo ou a prol do dereito de autodeterminación histórica. En este novo golpe aos nosos dereitos é unha mensaxe directa do patriarcado, amparado no sistema judicial. Do mesmo xeito que se puxo en dúbida a veracidade de declaración da muller que tivo a valentía de denunciar, que vive a súa historia converterse nun relato mediático no que ela era culpable e cuestionada, o acto de valentía que representou por unha denuncia converteuse nunha exposición absoluta da súa vida privada e íntima, na que a muller voltou a ser violada non só durante o proceso judicial, sino ao coñecer a sentencia que absolvía do delito de violación, e agora, coa súa posta en liberdade. Desde aquí, condeamos de novo o sistema que ampara a estes violadores. Condeamos que denunciar calquer tipo de violencia fique impune ante terminologías absurdas que cambian os feitos, porque a violencia machista é violencia exercida sobre as mulleres por sempre, e condeamos a súa posta en liberdade, porque con estas decisións o patriarcado afortala o seu poder contra cada unha de nós, porque detrás dunha violación reafirma o poder masculino sobre os homens, porque a violación é unha poderosa arma do poder patriarcal empregada polos homens para dominar, mediante medo, e doutrinar a outros homens. Si é machista, é feminista. Non somos